Boas noites, benvidos a Recámara. A Televisión do Futuro comeza a instalarse nos salóns dos nosos fogares. Máis oferta de canles, contidos especializados e mellor calidade de imaxe. E a tarxeta de presentación da Televisión Digital Terrestre. Polo de agora, a súa cobertura é ainda limitada. Ata o ano 2010 non estará plenamente vixente. Ten ainda por diante un longo proceso de adaptación. O 30 de novembro do 2005 abríase unha nova etapa no mundo da televisión. Nesa data comezaban oficialmente as emisións da Televisión Digital Terrestre en España. Esta nova tecnoloxía, aínda en fase de implantación, irá introduciéndose pouco a pouco nos fogares. Con ela, a televisión en aberto que hoxe coñecemos vai sufrir importantes cambios, tanto tecnolóxicos como de contidos. Principalmente dúas ventaxas, unha é que vai haber moita máis cantidad de canles a exposición dos usuarios, no sentido de que vamos a ter unha iso, máis cantidad de canles, e por outro lado a interactividade, a posibilidade que van a ter os usuarios de poder, por exemplo, no caso das películas, de seleccionar pois a linguaxe na que queren ver a película, ¿no? A televisión digital terrestre permite tamén recibir máis canales e canales gratuitos, libres e sin cuotas. Eso é moi importante. Vai a xenerar unha nova forma de ver a televisión por parte dos usuarios. O número de programas a un día de hoxe en marcha é de 20. E, bueno, pues é un cambio importante, ¿no? A televisión digital o que vai a traer en consecuencia vai ser unha democratización xustamente dos contidos, é dicir, a audiencia, eses 20 millóns que son os que se calcula, máis ou menos, a audiencia total que ve televisión, neste caso en España, pois vai se diversificar moito máis. A nova televisión digital terrestre estará plenamente vixente no ano 2010. Será entón cando desaparezan as actuais emisións en sistema analóxico. Pero até ese momento será necesario un longo proceso de adaptación, tanto das antenas como dos propios televisores. Hai que ter en conta que en España hai aproximadamente 26 millóns de televisores analóxicos e é un feito que nadie nas súas casas tira os televisores, senón que simplemente se reubican. Hola, buenos días. Sí, mira, estaba interesado nun descodificador de televisión digital terrestre, que non teño moita idea de como vai o sistema ahora mismo. Ven, por aquí. Hai xente que pensa que con o seu equipo que xa pode dar suministro a varios televisores no seu domicilio, cando non é así, o sea, requírese normalmente un receptor por cada televisor para poder ter independencia de canais e poder seleccionar en cada televisor o que realmente queres ver. Bueno, neste caso, como vivo nun piso, hai que cambiar a antena da comunidade ou...? No, a antena valdría a mesma que está na comunidade, e despois o único que habría que facer é adaptar o que é a cabeceira. Cada un teria que comprar o seu receptor para poder recibir os canais e tal. A maior parte das antenas colectivas están aínda por adaptar. O mesmo sucede cos televisores. A día de hoxe, só 1 millón dos máis de 25 millóns de teles existentes en España teñen o descodificador necesario para recibir a televisión digital terrestre. Recomendo a todos os usuarios e a todas as comunidades de veciños que adapten as súas instalacións, non só porque no 2010 se vai a producir o apagón analóxico e vai a deixar de verse polo sistema clásico, senón porque as melloras, como decía antes, tanto de calidad como de sonido, como de número de programas, son moi importantes e son ademais gratuitas e sin cuotas. O problema quizás ahora neste momento é un pouco o tema de coberturas, o sea, hai que andar aínda bastante camiño para que, digamos, a cobertura sea total e poidas vender un equipo con garantías de que realmente vai a funcionar en calquer sitio que o instalen, porque hoxendía, pois eso, todavía hai moitas comunidades sin modificar e hai moitas zonas sin cobertura TDT. O lanzamento da televisión digital terrestre, que paramos do mes de outubro pasado, no 2005, levaba como condición para os operadores de televisión pois alcanzar unha cobertura aproximada do 80% da poboación estatal de toda España. Esas cifras traducidas a Galicia, pois aproximadamente estamos en torno ao 71% da poboación galega, basicamente. Polo de agora, únicamente os habitantes das cidades e do seu contorno poden acceder ás novas canles da televisión digital terrestre. A cobertura non será prácticamente total ata dentro de 4 anos. Amplas zonas da provincia de Ourense e de Lugo e boa parte da costa coruñesa non reciben actualmente o sinal da TDT. Estamos nunha zona na que prácticamente non hai cobertura, dende Ribeira ata Carballo. É unha zona na que é bastante necesario que houbera a televisión digital terrestre, xa que a recepción da televisión analógica é bastante deficiente. Había gran expectativa polos habitantes que contaban que sí, que iba a haber cobertura, pero logo a larga se foi vendo que estamos esperando a que a poñan, que de momento non hai. Vemos como as novas tecnoloxías, que son os que nos van marcar as pautas dos próximos tempos, non nos chegan, non? E unha vez máis a Costa da Morte
no capítulo audiovisual, si no se toman medidas como Deus manda, vamos a quedar fuera do mapa. Pero no podemos esquecer que estamos ao inicio dun proceso, es decir, esto empezou hai 4 meses, ¿no? Y evidentemente extender a cobertura aos porcentaxes que marca o Plan Técnico Nacional, que falamos do 95%, 98% no caso das televisións públicas para o ano 2010, supón un traballo de anos. O feito de que moitas zonas estean aínda sen cobertura ten repercusións na propia oferta das canles. En opinión das asociacións de usuarios e dos expertos, a oferta de contidos aínda non está todo desenvolvida que debera. Neste momento é puro tanteo, pero eu entendo que co tempo iráse a unha especialización, porque eu son dos que creo que a audiencia, o que vai a provocar isto, é que de alguma forma a audiencia se especialice. E entón, pois, haberá os canles que agora ofrecen moitas das televisións por satélite, pois un pouco acabarán derivando hacia o contido da televisión digital terrestre. A TDT irá implantándose progresivamente ata chegar ao 98% da poboación no ano 2010. Será entón cando a televisión digital terrestre lles ofreza aos telespectadores todas as súas posibilidades.